O proxecto Agadea Habitat, que promove a Asociación Galega de Axuda aos Enfermos con Demencia tipo Alzheimer, é un proxecto pioneiro e humanizador que dende hai anos persegue a entidade, co que se vai a transformar un dos antigos edificios das vivendas dos mestres de Praia Xardín nun centro de día para persoas maiores. Esta mañá tiña lugar a sinatura do convenio que permitirá a cesión por parte do Concello a Agadea do inmoble por un período de 50 anos. Segundo explicou a propia presidenta da entidade, Isabel Gei, trátase dun proxecto que busca mellorar a atención para as persoas maiores, que ven a aportar máis prazas de atención diurna a maiores e persoas con demencia, onde existen grandes listas de agarda en toda a comarca. É un proxecto para a Gadea o máis importante que neste momento, onde levábamos tirando del, e unha das cousas máis importantes é porque hai moitísima demanda de centros de atención diurna, que é unha das partes que vai a ser utilizado este edificio, que antes era a casa dos mestres, non? E vai a constar de 26 plazas de centro de atención diurna e 6 unidades de convivencia temporais. E, bueno, destacar o máis importante é a ubicación, donde aquí temos, eu que sou mestra, e para mí isto é moi importante, aquí un centro de atención primaria, aquí vai a estar o centro de atención diurna, aquí cerca temos tamén, creo que a Galiña Azul, temos outro centro de atención diurna, que temos tamén moito contacto. Dende o Concello valoraron moi positivamente este proxecto, no que a Gadea ten previsto investir preto dos 860.000 euros e que permitirá a creación dun centro de día con 26 prazas, non só para veciños do municipio, senón tamén para o resto da comarca. A verdade é que estamos moi contentos este proxecto, un proxecto que vai casi preto de 900.000 euros, concretamente 850 e pico mil, casi 900.000 euros, e que, bueno, darlle esa segunda vida e ser para o servicio que vai a prestar, pois, dende o Concello, dende este equipo de goberno, pois moi contentos. E, bueno, a verdade é que é o segundo edificio dos que hai, que estamos xa, ou se van a preparar. Neste momento temos en obras unha tamén das edificacións, unha vivenda unifamiliar tamén que era dos mestres, que estamos agora neste momento pois reparando. Ahora empezamos con este segundo bloque de pisos e, bueno, ainda quedan outros dos bloques que xa estamos traballando en eles para que dentro de moi pouco, pois, bueno, haga outros proxectos que se podan consolidar e darlle esa segunda vida útil a estas edificacións. A actuación iniciarase de inmediato, co fin de que poida estar rematada no verán de 2026 e xa ese mesmo ano poida entrar en funcionamento.